¿Qué tal todo? No tan bien como tú, pero... De reutilizar residuos industriales de industrias conserveras, el transporte marítimo, la operación de calado para sumergirlo en el fondo de nuestras vías. El convenio en el que antes hacía mención y cuyos resultados presentamos, pues nos tenemos con ellos, con el campus de Lugo e tamén aspectos de hidrodinámica litoral para avanzar. Os correntes normalmente estamos falando de 20 centímetros segundo, son cosas moi baixas e además aquí como... Esta é unha das velocidades que ten o ensaio para o interior concentrado, perdón, máis pequena, uns 250 milímetros, e a outra cara que é a que tamén... El segundo aspecto de importancia, la circulación de nutrientes, como bien se ha visto en el aspecto de hidrodinámica, viene dado por las propias. Consecuentemente, nosotros lo que tenemos es distintas soluciones del modelo, conseguir mayor superficie de sustrato. Un modelo que pretende recuperar os nosos ecosistemas mariños e a verdade é que eu comentaba aos técnicos, para nós, tanto para a miña compañera de goberno como para min, foi unha satisfacción ver como desde diferentes ámbitos do coñecemento, desde os diferentes ámbitos do saber, foron quen de traballar en conxunto para buscar desenvolver aquí en Galicia o millor arrecife artificial para poder recuperar os ecosistemas mariños. Creo que iso é algo no que debemos de seguir traballando, a aposta conxunta entre a Administración Autonómica e os diferentes departamentos das universidades de Galicia, poñer a todos os investigadores a facer ese análisis do coñecemento que teñen e ser capaces de facer esa transferencia para seguir incrementando a nosa riqueza marítima é, dende logo, encomiable. Felicitar a todo o equipo investigador e animalos a que sigan traballando nas diferentes vías que se lles van abrindo a medida que van facendo estudios. Así é que eu quero felicitalos e agradecerlle que pensaran en facer unha aportación desde a universidade a eses ecosistemas que todos debemos de cuidar, porque non deixan de ser unha fonte de riqueza tanto social como económica para toda Galicia. Temos que seguir recuperando e preservando os nosos ecosistemas e, pois, o home, as institucións, temos que apostar polo medio mariño dende o punto de vista sostible e non o podemos facer sin esa colaboración entre Xunta de Galicia e Universidade. A Universidade ten o coñecemento, a Xunta de Galicia aposta e, ademais, pois, adírese ás distintas directrices europeas. En Galicia temos moitísimas ventaxes, estamos nunha situación privilexiada, pero ese privilexio temos que seguir conservando e preservando dende o punto de vista medioambiental, pero tamén dende o punto de vista de sostenibilidade económica. Yeah.